A fachada occidental da Catedral de Santiago, tal como a vemos na actualidade, é froito da última remodelación levada a cabo no século XVIII por Fernando de Casas. Partira da remodelación do século XVII recollida neste debuxo de Vega y Verdugo, no que aínda se aprecia a estrutura da fachada románica. Neste debuxo esquemático amósase tal como puido quedar a finais do século XII despois da intervención do mestre Mateo. Na parte inferior dispoñíase a portada exterior do Pórtico da Gloria. Os vanos non se deseñaran para ser pechados con portas de madeira e permitían ver a zona interior que hoxe seguimos a admirar. Na xambar do arco central estarían as dúas imaxes de profetas que se conservan no museo. En 1520 realízanse cambios na fachada para poder poñerlle portas de madeira. Foi preciso colocar un parteluz para dividir o gran vano central. No debuxo de Vega y Verdugo amósanse estes cambios. Tamén se recollen as modificacións posteriores realizadas na Torre das Campás. Ademais destas imaxes do museo, consérvanse outras 6 máis. Dúas están situadas nas escaleiras de acceso á catedral desde o Obradoiro. Outras dúas consérvanse nunha colección particular. Unha cabeza e a figura dun rei bíblico a que lle falta a cabeza completan as estatuas columna que estaban na portada exterior do pórtico.